E máis resultados neste caso de natación, porque a cita deste deporte máis destacada da semana pasaba por Ourense. Ali celebrouse o Campeonato Galego Infantil, con todos os nosos equipos, o Náutico Benarón, o Marina Ferrol e o Natación Ferrol Elinco. O máis destacado foi o Naronés, no seu equipo feminino, que acadou o terceiro posto. E na xeneral conxunta, sumando os puntos de ambos sexos, o Marina Ferrol foi o mellor. A longa lista de campeonatos galegos de natación continúa o seu camiño durante estas datas. En este caso foi o turno para que os infantís saltaran a competir a auga na piscina Rosario Dueñas da cidade das Burgas. Un total de 17 equipos competiron por ser o mellor clube galego, tanto en categoría masculina, feminina e na xeral, que suma os puntos obtidos en ambos sexos. Como non podía ser doutra maneira, para lá foron os nosos nadadores, as expedicións do Natación Ferrol Elinco, do Marina e do Náutico de Narón, que regresaron en xeral cun balance positivo. Entre os tres, o que conseguiu subir o podium foi o equipo feminino do Náutico, que rematou terceiro, e pese a iso quedou certo sabor agridoce. O motivo, que o subcampeonato autonómico escapouse por unha distancia insignificante, só 18 puntos dos máis de 12.000 que sumaron. De feito, as nosas remataron no segundo lugar a xornada inaugural, pero logo o Natación Coruña arrebatoulle esa praza, deixando como vencedor o Galaico de Pontevedra. Pero isto non ensombreza a grande actuación do equipo, que obtivo un total de 10 metais. Raquel Fernández, ouro en 100 volvoreta, ademais de 2 bronces. Carla Soto, terceira nos 100 volvoreta. Inés Vázquez, unha prata e un bronce. Marina Figueira, prata nos 100 e 200 braza. Na última proba do campeonato, ouro do equipo de relevos 4%. O único representante masculino do Náutico, Roberto Filgueira, tamén colgouse outro bronce. O conxunto naronés clasificou ademais a 3 nadadoras para os campeonatos de España infantís en probas individuais, así como relevos 4% estilos e 4% libres. Pola súa banda, o Marina Ferrol foi o mellor dos nosos na clasificación xeral, finalizando como séptimo. Destacaron nas filas departamentais Ángel Velo, bronce en 100 braza. Luis Álvarez, que experimentou unha mellora sustancial nos seus rexistros, foi ouro nos 200 libres. Tamén Sergio Monato, que fixo dobrete, xa que foi prata en 200 e ouro nos 100 do estilo costas. Este nadador ten xa conseguidas as mínimas para o Campeonato de España Infantil, que se celebrará en Valladolid. Pechou o medalleiro Antón Otero, terceiro en 200 volvoreta. E por último, hai que falar do Natación Ferrol. De Caranza trouxeron de volta 15 metais, 5 de cada cor, destacando especialmente o equipo masculino, cuarto clasificado. Guillermo García con 2 ouros e unha prata, Telmo Bouza con 2 triunfos e un bronce, Antón do Pico cunha medalla de cada tipo ou David Rodríguez cun par de pratas e un terceiro posto foron os máis destacados. Ademais, gracias aos seus rexistros, Bouza, García e do Pico estarán presentes no Nacional de Valladolid a principios de agosto. Cara esta cita minan xa os infantis dos nosos clubes, pero no resto de categorías a actividade non para. Este fin de semana toca o galego absoluto e junior. E regresamos agora aos despachos, neste caso os do Universitario de Ferrol, porque o luns foi a data escollida para a celebración da súa Asamblea Xeral Ordinaria, unha cita que debía servir para clarificar o futuro do clube. E máis ou menos, isto é o que fíxose. Primeiro, coa aprobación dos proxectos económico e deportivo, que estará supeditado a esas subvencións das institucións para que o equipo, o primeiro equipo, teña garantida a súa saída na Liga Femenina 2. Non corren bos tempos para o baloncesto feminino. A difícil situación económica continúa afectando a equipos. Para ver as víctimas máis recentes non fai falla ir moi lonxe. O Pío XII Santiaguer renunciou a competir en Liga Femenina 2 ante a imposibilidade de contar con apoios. E o mesmo fixou o Estrugasa de Vilagarcía, neste caso na máxima categoría. E o Universitario de Ferrol iso é o que busca evitar. E confía en facelo, ademais. Este pode ser o resumo da Asamblea Xeral Ordinaria que tivo lugar o pasado luns nas instalacións que o clube ten no campus universitario. O primeiro que se fixo na xuntanza foi ler a memoria para inmediatamente dar conta do estado das contas do clube. Estes son actualmente vos. Houve un pequeno déficit entre ingresos e gastos que se compensou co saldo positivo que herdouse da campaña pasada. Por lo tanto, afirman dende Uni, o estado das contas reflexa un panorama perfectamente saneado, xa que aínda están pendentes de ingresar algunhas subvencións que superan o importe total dos desplazamentos en bus de toda a tempada, que está pendente de abonar.
Realmente isto non é unha sorpresa. O Universitario de Ferrol sempre caracterizouse por gastar aquilo que podía gastar, sin facer excesos que co tempo rematarían pagando. Como consecuencia de todo iso, haberá liquidez para botar a andar o curso 2011-2012. E precisamente os seguintes puntos da orde do día centraronse na tempada que está ás portas. O primeiro en ser aprobado foi o presuposto, que estableceuse en 225.000 euros, tanto en gastos como ingresos. Claro que, e aquí ven a incertidumbre, este está suxeito ao mantemento, que non aumento, das subvencións que a entidade estaba a percibir polo Concello de Ferrol e a Diputación. Esta supoñen un 55% do presuposto, uns 125.000 euros. Con esa inquietude, aprobárase con anterioridade o proxecto deportivo que condiciona a participación na Liga Femenina 2 con a confirmación do apoio das administracións. En esas están os seus dirixentes agora, solicitando as pertinentes reunións cos novos responsables do Concello, por exemplo, para sentar unhas bases sólidas, como din eles, non dar un salto ao vacío. O básquet feminino galego pasa por momentos complicados. Equipos que competían por ascender a máxima categoría fai nada, como Pío, non poden sair a xogar na segunda. Estaremos pendentes de como vayan esas xuntanzas, esos avances, e confirmar a boa nova de que no universitario a vida continúa igual, que será boa señal. E agora repasamos outras novas xa centradas no atletismo, na ximnasia rítmica ou na hípica, no noso habitual apartado de breves. A actividade hípica non tivo a nosa cidade como único escenario esta semana. Varios dos nosos xinetes e amazonas desprazáronse ata Madrid para, nas instalacións do Clube de Campo, disputar o Campeonato de España de Ponis. E dentro dos case 300 deportistas que ali estiveron, os locais conseguiron traerse dous metais, un ouro e unha prata. O primeiro posto e o título de campeona de España foi para a naronesa do clube hípico Los Gavilanes, Sara Rey. Foi na proba por equipos de Ponis A, formando parte do conxunto galego e montando a Sea Biscuit. Madrid e Cataluña pecharon o podio. A presea de prata foi para a departamental Berén Rodríguez en Ponis B, tamén na proba de equipos, na que Galicia foi segunda por detrás de Cataluña e diante de Andalucía. Foi precisamente Rodríguez, tamén dos Gavilanes, a que mellor actuación tivo nas probas individuais. Conseguiuse meter na final e só un derrubo a última hora a privou de repetir éxito. Finalizou novena nunha competición con case un centenar de inscritos. Os outros xinetes locais, Rubén Júnior e Alberto Hermida, non puideron pasar as eliminatorias. Pese a iso, o nivel demostrado polos nosos foi realmente bo, acreditando unha vez máis que en Ferrol Terra hai canteira se falamos de hípica. A atleta do Ría Ferrol Concepción Arenal Claudia Rojo proclamouse subcampeona de España en categoría cadete tras o torneo celebrado en Castellón. A versátil deportista departamental tomou parte neste caso nas probas de velocidade baladas. Foi na distancia máis longa aos 300 metros. O resultado foi moi semellante obtido recentemente no Nacional Escolar, tamén segundo posto e tamén por detrás de Elena Gil. Ainda que neste caso a súa mellora na marca foi considerable. Rojo marcou un rexistro de 45 segundos e 32 centésimas, o que lle permitiu estar moi preto do triunfo. De feito, a distancia entre as tres atletas que conformaron o podium foi mínima, entrando todas no mesmo segundo. A xoven atleta tamén probou fortuna no hectómetro, non puidendo avanzar máis aló das semifinais. Non estivo sola Rojo na localidade levantina, aínda que o resto de atletas locais non puideron aspirar ás medallas. Pablo Loureiro, tamén do Ría Ferrol, quedou apeado na rol das eliminatorias dos 600 metros, pechando a súa serie. Ero 12, do Clube da Malata, rematou oitavo na final directa dos 3.000 metros. María Abeledo, neste caso do Aflelunarón, décima nos 3 km marcha. O circuito Galicia Central de Xadrez chegou ao seu Ecuador. Na localidade de Chantada disputou a terceira das seis probas que conforman este torneo, cunha participación numerosa de preto de 70 xadrecistas dun amplio rango de idades. Esta deixou un gran resultado para algún dos nosos representantes. Falamos en concreto de Aranzazu Sánchez, que rematou na segunda posición dentro da categoría sub-18. A representante do grupo Bazán departamental só caeu na final ante Ourensán Ángel Domínguez. A local, eso sí, foi a mellor entre as mulleres, levándose ese título. Na clasificación xeral, Sánchez se sitúa novena entre todos os participantes, sendo, eso sí, a primeira entre as rapazas. Ela foi unha das máis destacadas, pero non a única.
O xovencísimo Rubén Arrojo, tamén do Grupo Bazán, levou o triunfo na categoría supoito e o fixo ademais con moita superioridade. Os seus compañeiros Adolfo de la Peña, Xan Rei e Alexandre Rodríguez remataron máis rezagados dentro da súa franxa de idade. Tamén xadrecistas da Escola Ferrolá de Xadrez, Daniel Pazos e Xerai Fernández, participaron, sendo quinto e sexto respectivamente na proba sub-12. Unha vez celebradas todas as competicións autonómicas clasificatorias, disputouse no pabellón Pisuerga de Valladolid o Campeonato de España de Ximnasia Rítmica en categoría alevín e infantil. Ali houve unha representación de Ferrol e de Narón, do esquío e do acorde, respectivamente. Buscaron facer un bo papel entre o moito nivel que había. Dentro das nosas ximnastas, a máis destacada efectos clasificatorios foi Paula Vicente, da entidade naronesa, que rematou no posto 20 na clasificación xeral do seu grupo de idade, unha vez sumados os seus resultados nos diferentes elementos, más libres, corda e pelota. As outras tres rapazas do acordes quedaron máis retrasadas nas súas probas. Por parte do esquío Ferrol, desplazáronse ata Valladolid seis ximnastas, con Andrea Brozos como mellor clasificada, gracias ao seu posto 31 en aro alevín. A nivel de equipos, o acordes de Narón foi 35º de España, o mellor entre os galegos infantís, o esquío quedou no posto 44. Agora ambas entidades preparan os seus vindeiros compromisos, por exemplo, o Nacional Senior e Junior deste fin de semana na Coruña, ou o Encontro Internacional organizado polas departamentais o día 8 deste mes. Pois ata aquí unha nova edición de Minutos de Xogo. Hoxe, venres día 1 de xullo, nos voltaremos o luns, a mesma hora, no mesmo cale, en Televisión de Ferrol, para falar de todo o sucedido este intenso fin de semana deportivo en Ferrol e en Narón. Sin máis, que pasen unha feliz noite, un feliz fin de semana. Adeus.